Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo ao pleno ordinario do Concello de Fene de 5 de marzo de 2020. Antes de iniciar este pleno que está composto de 10 puntos, imos dar a palabra aos representantes dos traballadores na Bantia, que tuveron hoxe un día de movilizacións durante toda a mañán, e, queremos, en primeiro lugar, por suposto, expresar, creo que falo en nome de toda a corporación e de todos os grupos, que en este pleno, unha e outra vez, sempre se aproba de forma unánime todas as mocións que traedes ao pleno e, desde logo, a disponibilidade da corporación para solicitar ou para acompañarvos a todas aquelas reunións que estimedes oportunos dentro de Galiza ou Madrid ou donde vosotros querades. Non creo que isto é algo unánime por parte de todos os grupos e que contedes con eso. E ora, se queredes falar xa. Pois, pola nosa parte, insistir en este apoio por parte de todos os grupos da corporación, e a corporación en sí. Temos incluso, hoxe ainda se trouxe algunha folla máis que está arriba de sinaturas de algunha asociación ou de algún colexio e tal, e en canto teñamos todas as que van traendo, las faremos chegar, e, miraremos tamén a posibilidade de presentar en todos os sitios, levar follas por en todos os establecementos para que se sigan recollendo firmas. Iso non hai ningún problema e xa nos encargaremos incluso do propio Concello de facelas chegar aos establecementos. E, do resto, ánimo, que é o único que podemos... Vale. Pois, nada máis. Gracias por estar hoxe aquí tamén.
Ben, continuamos agora cos puntos da orde do día. Punto primeiro, aprobación se procede da acta das sesións extraordinarias do 5 de 12 de 2019, do 2 de 1 de 2020, 6 de 2 de 2020, da sesión extraordinaria do 7 de 2 de 2020 e a sesión extraordinaria urxente do 19 de 2 de 2020. Alguna intervención? Pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da Alcaldía número 145, 146, 148 e 165 do ano 2020. En relación con unha de que Sí, estaban, os asuntos estaban no, penso que estaban todo na carpeta do pleno. as resolucións da alcaldía se Sí. descargan da páxina. Sí, bueno, pero incluso había copia, destas había copia, pero bueno, son da delegación das áreas de goberno, delegación das É áreas un de goberno. apartado distinto dentro das resolucións da alcaldía. Sí. Esa é a miña pregunta. Claro, porque son vale. as outras que... Claro, a seguinte punto do 85 ao 194, Son todas as que están esas descargadas. estarían incluídas dentro, non son nada diferente, esa é a miña No, pregunta. no. Vale. Vale. Punto número 3, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende a número 85/2020 a 194/2020. En rojo, non en verde. Queríamos preguntar en relación a resolución, o decreto 104/2020, que foi ratificado o 19 de febreiro de 2020, que en relación con unha serie de pagos de certificacións de obras e da rede cultural, en que consistiu o erro, que tuvo que modificar, e despois tamén que se nos explicase tamén a modificación da resolución 115/2020, que esa aprobación, a outra é a 115/2020, que é a lista provisional de admitidos na lista de técnico da Administración Xeral e que foi corrixida o 14 de febreiro de 2020. Se nos podería explicar a que se debe esas dúas modificacións. Nos comentan que pede firmas. O pede firma que non era correcto. Perdón, a 115 pede firma. 104, en todo caso, vos comentamos exactamente cales son. Na próxima comisión xa vos damos información correcta. A 115 ten un problema, era no pede firma, solamente. E a 104 vos damos xa información completa da resolución na próxima, porque de memoria non a lembramos. Na comisión xa vos damos información da 104, claro. Pasamos ao punto número 4. Previa da ratificación da súa inclusión na orden do día, a aprobación se procede da proposta da Alcaldía de emenda do acordo plenario do 19 de 12 de 2019 de aprobación do expediente do POS 2020 da Diputación Provincial da Coruña. Esta hai que votar a inclusión na orde do día para, bueno, a urxencia que ten isto é para intentar solo contestar canto antes aos requerimentos que nos fixo a Diputación polos erros que había no POS. Alguna intervención? Entón, procedemos á votación da inclusión na orde do día. Votos a favor? Apróbase por unanimidade desa proposta.
A proposta da Alcaldía e o Pleno do Concello en sesión extraordinaria de 19 de decembro de 2019 adoptou o acordo de participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, POS-Plus 2020 da Deputación Provincial da Coruña. Revisada pola Deputación da Coruña, a documentación presentada detecta a seguinte deficiencia. As facturas de data 18 de xullo de 2019 son inferiores a 100 euros, non podendo ser incluídas no informe coa relación de facturas pendentes de pago con proveedores do Concello. Aos efectos de dar cumprimento ao requerimento da Deputación Provincial da Coruña, é precisa a adopción dun novo acordo plenario de solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos mediante o que se subsana a deficiencia sinalada, o que conleva a modificación das cantidades consignadas no apartado de pago a proveedores achega 2020 e financiamento de investimentos achega 2020, manténdose inalterables o resto do expediente. Tendo en conta anterior, proponse ao Pleno do Concello a adopción do seguinte acordo. Primeiro, emendar o acordo adoptado polo Pleno en sesión de 19 de decembro de 2019, de forma que quede como se establece na proposta da Alcaldía. Alguna intervención? O Partido Popular vai a votar a favor desta subsanación dun erro que se cometeu na tramitación deste expediente. Son erros que se cometen porque o que fai algo se pode equivocar, o que non fai nada, evidentemente non. Queríamos recordar que o noso voto vai a ser a favor, moi ao contrario do señor alcalde, cando ostentaba a portavocía do Bloque Nacionalista, que xa neste pos abstívose e foi incapaz de votar a favor nunha serie de obras que se trouxeron por parte de Gumersindo Galego a este pleno e que redundarían no benestar de todos os veciños. É sobradamente coñecido as actitudes de uns e de outros, as do Partido Popular van a continuar como sempre. Xamais este grupo político encabezado por Gumersindo Galego votou en contra de ningunha obra que se levara con financiamento propio ni con financiamento de outras administracións. En este caso non vai a ser distinto, porque a atitude de lealtade, de responsabilidade, continúa aínda estando aquí na oposición. Alguna outra intervención? PSOE, Bloque? Sí? Bueno, eu estou gratamente sorprendido polo cinismo que novamente desprende aquí a portavoz do PP. O POS que propuxo o PP neste pleno no mes de decembro e nos van a dicir agora que van a votar a favor da emenda ao POS que eles propuxeron en decembro. Home, por favor, non nos dé aquí leccións de que veñen a apoiar un POS porque é bon para os veciños, cando o que están é aprobando unha modificación de un erro, a rectificación dun erro, de un POS que trouxeron vostedes a este pleno. Non pasa nada. Nós nos abstuvemos, con aquela abstención favorecimos a súa aprobación e vostedes ora votan a favor, como é lóxico, porque é un POS que vostedes trouxeron a este pleno no mes de decembro. E é totalmente razonable que voten a favor, pero se podían abster tamén, que non pasaba nada ou votar en contra. Eso non é a cuestión. A cuestión é que nos imputen a nós a súa deficiencia. Hombre, eso eu creo que é para ver, Alguna outra intervención? Sí. Nos gustaría aclarar que este erro que se trae son, como leía a señora secretaria, e creo que aínda que non se tivera acceso ao expediente por parte de algún concelleiro falar que se denota, foi a inclusión de dúas facturas por menor importe o que se establece para poder acollerse o pago de proveedores. Dúas facturas que se incluíron por un erro. Sorpréndeme moito que vostede cuestione as palabras desta voceira. Revise usted as actas, que me parece que empezamos neste Concello, usted xa levaba anos antes, neste Concello na mesma legislatura, non no 2007, e non pode vostede encontrar ningunha votación en contra deste grupo municipal en contra de obras que redunden no beneficio dos veciños. No seu acaso, no seu partido, incluso vostede, sí. Entonces, leccións de moral ninguna. E, por certo, me gustaría tamén saber que seguramente vostede ora volve a coller a palabra, me imagino. Se non acolle, pois nada, será na próxima e se volve a contestar a esta intervención. Me gustaría que vostede nos aclarase a este pleno en que condición está a falar. E estou con todo o meu respeto máis posible. En que condición? De concelleiro ou de que? Nos gustaría que nos contestara así.
eu non vou polemizar con vostede coas súas incapacidades. A organización do noso grupo municipal é nosa. E se vostede lera a proposta que trouxe ao pleno no 2019, pois igual se decataba que podía haber un erro, non a debeu ler. En todo caso, o noso grupo, para que o saiba, está conformado por unha voceira e un vicevoceiro. Neste caso, eu son a persoa, un vicevoceira deste grupo, e non pasa absolutamente nada. Falámoslo agora mesmo e dixen eu que de intervir. E é unha organización interna do noso grupo. Non sei se quedou suficientemente claro. E en todo caso, no tema que nos atañe aquí, que vostede nos volva a regalar o seu voto favorable, agradecidos, xa empecé a intervención dicindo que estamos moi agradecidos co seu voto favorable, pero non nos lo venda porque o pos era seu, era a súa proposta. Alguna intervención máis? Simplemente unha cousa, e sen aras de polemizar a raíz da intervención do concelleiro do Bloque Nacionalista Galego, tendo en conta un punto que se va a tratar despois, pois resulta totalmente salientable a organización e autocomposición do Bloque Nacionalista Galego, sempre portavoz da igualdade da muller, e curiosamente tendo unha voceira nomeada, volve a ser un home o que asume esta responsabilidade simplemente para contestar absolutamente nada. Posiblemente a súa compañera o fixaría bastante mellor que usted. Pero dito isto, e o señor Polo se jactaba moito dende aquí cando non paraba de falar e despois criticaba as malas formas da voceira do Partido Popular, decirlle que vostede pedía orden ao anterior alcalde. Pois mire, voulle a explicar unha cousa, explicarlle non, a recordarlle unha cousa que vostede decía. Unha vez que intervén, que o alcalde dá as palabras, pois antes que vostede ou estará falando no nome do Bloque Nacionalista Galego ou é o voceiro de todo o goberno, das 3 concelleiras ou 2 concelleiras da Concelleira de Esquerda Unida, ou súa, porque as palabras terán que darse por orden. Partido Socialista, Esquerda Unida, Bloque Nacionalista Galego. Eso que pedía vostede desde esta esquina, cando non paraba de falar en todo o pleno. Pois entonces ahora asuma o conto. Dende aquí lle reiteramos ao señor alcalde que orden que pedían, pois que tamén o manteña desde a súa presidencia. Por suposto, pero llevou a comentar un detalle, e agora é o que ocorre. Acabo de dar palabras ao Partido Socialista, a Esquerda Unida e ao Bloque Nacionalista Galego. Non intervino, o sea, se diron as palabras. Vale. Se non hai ninguna outra intervención, procedemos á votación desta emenda do Plan de Obras e Servicios. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 5. Aprobación se procede do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Fene. A proposta é a que segue. O 14 de setembro de 2018 editouse a resolución da Alcaldía 1104-2018 da adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Empresa Pública de Servizos Agrarios Galegos, en diante SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais, para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. O 25 de maio de 2019 recibiuse a notificación do Director Xeral de Defensa do Monte da resolución do Conselleiro de Medio Rural que resolveu a aprobación da solicitude de adhesión do Concello de Fene ao dito convenio. O 19 de xuño de 2019 o Director Xeral de Defensa do Monte da Consellería do Medio Rural puxo a disposición do Concello Plan Municipal de Prevención de Incendios Forestais en formato digital. O 5 de decembro de 2019, o Concello de Fene solicitoulle a Dirección Xeral de Defensa do Monte da Consellería do Medio Rural o informe preceptivo vinculante sobre o bendito plan, elaborado por SEAGA. O 14 de febreiro de 2020, a Dirección Xeral de Defensa do Monte da Consellería do Medio Rural, en cumprimento do establecido no artigo 16 da Lei 3/2007 de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, achegou o Plan Municipal de Defensa contra Incendios Forestais asinado por técnicos forestais competentes e o dito informe preceptivo vinculante sobre o bendito plan. En base ao que antecede, se propón aprobar o Plan Municipal de Prevención de Incendios Forestais do Concello de Fene redactado pola Empresa Pública de Servizos Agrarios Galegos, informado favorablemente o 12 de febreiro de 2020 polo Subdirector Xeral de Prevención Iñaki Vergarreche Urdan Pilleta,
de acordo coa inscripción deste Concello o convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Empresa Pública de Servizos Agrarios Galegos en materia de prevención e defensa contra incendios forestais para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. Segundo, remitir este acordo á Dirección Xeral de Montes. Alguna intervención? Procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 6. A aprobación se procede da aprobación inicial da segunda modificación do Regulamento de Organización Municipal ROM. Na pasada sesión plenaria do 5 de decembro de 2019, o Pleno no seu punto 4.2 acordou aprobar a incorporación de arquivos audiovisuais ás actas das sesións dos órganos colexiados do Goberno deste Concello. Este acordo resulta de aplicación aos órganos colexiados de goberno, os cales precisarán da grabación das sesións en arquivo de audio e vídeo, tal como exixe o artigo 2.4 do Decreto Autonómico 24/2018. Hai pouco, o Concello de Fene adquiriu un sistema de grabación que lle permite gravar no salón de pleno sesións en formato audio e vídeo, así como hardware e software para a grabación en arquivo audio de outras sesións que poidan non requerir o formato de vídeo. Conforme a disposición adicional 21ª da Lei 40/2015, esta non resulta de aplicación aos órganos colexiados de goberno das entidades locais, pero pola contra si pode empregarse para regular o funcionamento de outros órganos colexiados que non o sexan do goberno, como é o caso do resto de órganos colexiados da corporación que non sexan o Pleno e a Xunta de Goberno local, como é o caso dos órganos complementarios do Concello de Fene que se regulan no RON, as comisións informativas, a Comisión Especial de Contas e a Xunta de Delegados. Por este motivo, propónse completar o réxime de funcionamento destes órganos complementarios no tocante á confección de actas das súas sesións. En base ao que antecede, propónse ao Pleno da Corporación aprobar inicialmente a modificación do Regulamento Orgánico do Concello de Fene nos artigos 57, introducir un artigo 57 bis e introducir un novo artigo 60. Ademais, proceder á súa aprobación inicial con publicación durante o plazo de 30 días se procederá a abrir un trámite de alegacións. No caso de que non se presenten alegacións, o acordo deberá definitivo. Alguna intervención? Bueno, ainda que o que se trae aquí pois, é a modificación do noso regulamento municipal orgánico para permitir que esta grabación das sesións plenarias pois, que sea extensible tamén a outros órganos colexiados ou outras sesións que se están a celebrar, pois o goberno encabezado por Comercindo Galego no 2018 pois optaba por este sistema de grabacións para que se acabaran pois eses dimes e diretes e tamén para facilitar principalmente o traballo a todos aqueles funcionarios e funcionarias que estaban destinados a transcribir as actas tanto do Pleno como das comisións, como das xuntas delegados, xuntas de gobernos, etc. E tamén, por outro lado, darlle maior publicidade, maior acceso a todos os veciños e as veciñas que dende as súas casas ou dende desde distintos lugares poden ter tamén acceso e estar aquí máis presentes se pode. Entendemos que ampliar este sistema que foi previsto únicamente para as sesións ordinarias dos plenos aos outros órganos, facilita, primeiro, a labor dos traballadores deste Concello e, en segundo lugar, o acceso tamén a todos os concelleiros. O Partido Popular vai a votar a favor desta modificación do ROM. Alguna intervención? Partido Socialista? Esquerda Unida? Bloque Nacionalista Galego? Nada. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 7. A aprobación se procede da designación da xuiz ou xuiza de paz titular do Xulgado de Paz do Concello de Fene. O 9 de outubro de 2019, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia comunicou que estaba próximo a vencer o período de 4 anos, polo que se designou o xuiz de paz titular do Xulgado de Paz de Fene, instando o Concello a iniciar un novo expediente de elección. O 28 de outubro de 2019, o alcalde editou a resolución da alcaldía 1186-2019 pola que se aprobaron as bases para a selección dun ou dunha xuiza de paz para o Xulgado de Paz de Fene 2019-2022, a iniciar o seu proceso de selección.
Como consecuencia disto, abriuse un período de exposición ao público para a presentación de candidatos que rematou o 18 de novembro de 2019 e ao que se presentaron 5 candidaturas. En base ás consideracións legais e técnicas, revisadas as candidaturas presentadas, esta alcaldía considera idónea a presentada por a María del Carmen Romero Vilela, ao contar coa formación xurídica e residencia no termo municipal de Fene, o que fai coñecedora en torno. Consta informe favorable de Secretaría de 19 de febreiro de 2020. Logo de ver canto antecede, no exercicio das competencias que atribúe a legislación vixente, propónselle ao Pleno o seguinte acordo. Elixir a María del Carmen Romero Vilela, xuíza de paz titular do xulgado de Fene 2019-2022. Remitirlle este acordo e copia completa do expediente tramitado á Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Alguna intervención? Bueno, en relación ao nomeamento do xuíz de paz, o Partido Popular vaise abster. E tamén queríamos rogarlle ao Goberno Municipal, e cando decimos o Goberno Municipal non sabemos se o Bloque Nacionalista Galego, encabezado polo alcalde, se as 3 concelleiras do Partido Socialista, ou dúas, ou a concelleira do Grupo Mixto, porque non sabemos a quen atribuirlle isto. O que sí queremos deixar claro que neste expediente traese unha proposta do señor alcalde, que é o que ten competencia para propoñer, e o Pleno para aprobar a proposta, que si un interesado ou unha interesada que presentou unha instancia para optar a este posto de xuíz de paz ven a preguntar no día de hoxe ao Concello se lle atende e se lle di que hoxe hai un pleno e que se vai a resolver neste pleno e que ainda non está nada dito con unha proposta dun alcalde como é vostede con 10 votos, bueno, con 10 non, con 9, porque non se sabe se vai a haber televoto ou non. Con 9 votos que ten usted, como lle poden decir ustedes a un interesado? Non fagan así, porque como se lle pode decir a un interesado, a unha persona que está pendiente de saber se pode ter opcións ou se pode ser de xuíz de paz, que hoxe se vai a decir aquí. E logo, algunha das vai haber unha disensión no voto dentro do Bloque Nacionalista Galego, que son 6. Vai haber algunha das dúas concelleiras que van a votar en contra. Vai haber a concelleira do Grupo Mixto que vai a votar en contra. Non se pode estar xogando así cos intereses das persoas interesadas. O día 19 de febreiro de 2020, usted xa firmou unha proposta que se levou á comisión de persoal e na que usted xa propoñía a esta señora, contra a cual e a favor da cual o Partido Popular non ten nada, pero, por favor, non pase información errónea ás persoas que están pendientes da resolución dun expediente. Dende aquí, llevamos a rogar simplemente iso. Ten usted 6, máis o do Grupo Mixto 7, máis dúas concelleiras máis, 9. Ten a maioría absoluta, vale? Pero non xogue cos intereses da xente. E yo digo a usted, como representante deste grupo, que o mellor foi outro concelleiro. Pero dende aquí, dende o Partido Popular, vámonos a abster neste asunto, manifestando que non temos nin a favor, nin nada en contra desta señora xuiz, e dende aquí, desexarlle moita sorte e éxito na súa labor, que non é nada fácil ou nada encomendiable, que vai a desempeñar no noso Concello e a colaboración do Partido Popular para aquilo que precise e que necesite e no que podamos axudarlle. Aquí, en este caso, en primeiro lugar, descoñezo cal é a persoa nin que veu, porque a min, desde logo, non teño esa información, pero, bueno, tamén lle vou comentar un detalle. Este é un asunto que levaba aquí, como ben se estuvo mirando xa desde principios de outubro de 2019, ao que había que darlle unha resolución, ao que se falou con todos os grupos, como vostede ben sabe, e eu non sei o que dixeron, o que non dixeron persoas do Concello ou non. Pero, miren, hai unha cousa que está clara. Hai maiorías, hai de todo, pero o que non vai facer este goberno é facer nominacións de ninguén antes de que se aproben neste pleno. A partir de que se aproben neste pleno, se publiquen donde se teñan que publicar, haberá un xuíz de paz. Creo que ninguén está autorizado para, antes de que se produzca o pleno, ir contando por todo o pobo quen vai ser ou quen non vai ser xuíz de paz. Hai unha comisión, en esa comisión se toma en consideración algo e se ven a un pleno a votar. E no pleno poden ocurrir moitas cousas. Que haya outra proposta que non se comentara na comisión, poden ocurrir moitas cousas. E as cousas son firmes
despois de estar aprobadas. E as cousas son firmes de estar publicadas nos boletís, non cando o alcalde ou a calquer concelleiro deste concello se lle ocurra dicir que son firmes. De momento, hai que respetar a legalidade. Dito isto, pouco máis que, desde logo, pouco máis que falar. Tamén, visto o que vai facer cada grupo, pois claro, como dixo vostede, ben acertado, desde logo, desexarlle, unha vez que se produza a votación, moita sorte e un bo desempeño á persoa que colla o cargo de xuiz de paz, lóxicamente. Alguna outra intervención? Pois, entendendo a legalidade das formas e dos procedementos que nos, o Partido Popular, estes 6 concelleiros, creo que temos máis que demostrado